Boa tarde, iniciamos a sesión do pleno convocada para o día de hoxe. Primeiro punto do orden do día, aprobación da ata da sesión ordinaria do 11 de xuño. Alguna alegación? Nada. Votos a favor? Segundo punto do orden do día, aprobación do proxecto e da solicitude á Diputación Provincial de subvención nominativa para a financiación do Parque Infantil Agility e aquí no Concello de Touro. Este proxecto modificouse, sofreu un par de modificacións. En principio, o Concello tiña que aportar un instrumentos que ten o Concello de calquera outra administración, aínda que os proxectos que se financien pois, con esos investimentos pois, non sexan os que nós incluiramos ou que financiaramos con eses importes, aínda que tuveramos outras prioridades. Entón, neste caso, pois, o Concello recibe da Deputación da Coruña unha subvención nominativa por importe de 100.000 euros que o Goberno decideu crear definitiva un parque canino na finca que no seu día donou Diego Reboredo e a súa esposa. Pero a cuestión que traen agora aquí a aprobación non é a aceptación desa subvención, dese investimento de 100.000 euros, senón que é a execución dunha actuación que se vai a 200 e pico mil euros, co cal o Concello ten que poñer 100 e pico mil euros, que, por certo, o Concello non dispón deles no orzamento ordinario, senón que hai que acudir á hucha dos aforros. Entonces, nós entendemos que acudir á hucha dos aforros por un importe de 100 e pico mil euros para executar ese proxecto, pois non nos parece o razonable nunha xestión seria. Por lo tanto, non estamos a favor de que se execute ese proxecto. Estamos a favor de calquera actuación, repito, ainda que non fose a actuación que nós estableceramos como prioritaria, pero con cargo na súa totalidade ou nunha participación mayoritaria a cargo dese investimento da Deputación. Si eu vexo que hai outras necesidades máis grandes que esas, eu tampouco non podo estar de acordo. Vamos a ver, nós vamos a votar a favor do que é desa proposta de proxecto, un parque infantil, que creo que é a que leva a maior parte, e logo unha especie un parque tamén canino e un bike park. Eu, o único que se podría aplicar, é algo que me chama a atención, é que creo que o Concello xa o Goberno, que estamos en época preelectoral, pois está tirando, digamos, demasiado de fondos de remanentes, é dicir, de remanentes de tesourería, non? E pode haber algúns casos que estean justificados, cando se fala do suplemento de crédito, da aprobación de suplemento, pode ser que sí, pero hai outros que, ao mellor, a prioridade é relativa, non? Agora ben, claro, estás pendente da subvención, nós non vamos a votar en contra, pero sí é certo que nós o que vemos é que
non sabemos se a medio ou a corto plazo vai haber problemas de tesourería, dado que a remanente ten unha cantidade e hai unha enorme cantidade de proxectos que están sendo cofinanciados ou exclusivamente financiados con fondos propios. Entón, por aí sí que vemos a pena, non? Aí e en algúns outros proxectos que logo van a ir no suplemento de crédito, non? Entón, só adianto agora, pero pese a eso, pois, bueno, é certo que non nos vamos a opoñer, non vamos a votar a favor deste proxecto, pero con esas salvedades, eu creo que hai que telas en conta e valoralas. Sí. Totalmente surrealista. Acaba de decir, vamos a empezar como sempre polo principio, que non se cansa de manipular, eu non sei de verdade se con proxectos e con imaxes á vista que a xente ten coñecemento delas, vostede considera a xente deste concello tan parva como para manipular e dicir gilipolleces, que en definitiva vostede o que di son gilipolleces. Resúmollo, mira, dígolle. Vostede dixo aquí, dunha forma así bastante peregrina, que este importe, esta cantidade, viña a ser como para facer crear un parque canino. Vostede que di? Querelle facer creer a xente que o Concello utiliza unha subvención de 100.000 euros e un complemento para facer un parque canino. Pero eso, a ver, queda ben. Sobre todo, eu entendo que vostede formulase ese tipo de tonterías se non houvese alguén que llas contrapuxase despois e que lle puxase luz á verdade, pero que vostede non aprende, que por moitas gilipolleces que diga sempre vai haber alguén que lle poña un papel diante e que lle negue a realidade, ou a realidade que quere facer vostede ver. E que volvo a decirlo, é puro populismo, puro fake news, é pura, pero rancio de todo. Rancio, un Vito Quiles, pero unha versión empeorada, que é difícil xa. Un parque canino non. Mira, voulle decir, vostede está en contra. É curioso que todo o mundo e a xente de Touro, sobre todo aqueles que teñen nenos, saben que Touro non ten un parque á altura das necesidades dos nenos. Touro ten parques cativos, que en calquera concello, aquí en Fontedíaz, calquera parque destes hai non calquera parroquia de calquera concello veciño. Ten un parque lamentable. É máis, vostede veo esa necesidade e nos dous programas electorales, igual é que a verdade é que vostede non traballou e puxo a cara visible, igual non se leu o programa electoral. Total, como non tiña pensado cumplilo, e nos dous programas electorales que fixo vostede recollía a promesa de que Touro, que os nenos de aquí de Touro e os que veñen aquí a Touro, que tivesen un parque decente, incluso un parque cuberto. Logo chegou a alcaldía, que tuvo 2 anos e pico, e olvidouse completamente. Pois sí, estes 200 e pico mil euros van en 3 liñas. Unha delas xa lle digo, como vostede non quere cumplir as promesas, non pasa nada, xa hai xente que as fai cumplir. Non porque sexan promesas do movimento veciñal, sino porque son necesidades dos veciños. E este parque é un parque, a ver, eu entendo que agora poida facer populismo, dentro de 5 ou 6 meses que este executado, vostede terá que calar e avergonzarse. Porque daquela, dentro de 5 ou 6 meses que este executado o parque, de verdade se verá que este investimento é acorde, estas cifras son acordes ao parque que é, e de verdade verase que en Touro por primeira vez hai un parque infantil de verdade. E un parque tamén preparado para, nunha fase posterior, porque estes proxectos valen moito máis, calquera persona que poña a plataforma de contratación e vexa calquera parque cuberto de Galicia, verá que as cifras arrímanse máis aos 400.000 euros que aos 80.000. Por 80.000, hoxe en día hai pouco. Entón, está preparado tamén diseñado para cubrilo. E que igual hasta o ven nesta legislatura xa cuberto. Eu entendo que iso que lle dé medo, pero vostede aproveite para inventar ahora. Aproveite para decir que van 200.000 euros nun parque canino. Si, parte da infraestructura nun porcentaje mínimo, non sei o porcentaje agora, pero que non chega nin ao 20%, sí que se recolle. Ten 3 partes o parque. Ten un parque infantil, que é o grosso do investimento, igual que a iluminación, porque a día de hoxe é un espacio que non está iluminado, e, polo tanto, boa parte tamén vai en poñer iluminación a ese parque, que ademais así o di a lei. Ten un pequeno parque canino, que por que non? Vostede tamén, cando estábamos na oposición, eso dos dereitos, do benestar animal e a xente, por que non un parque canino? Está vostede en contra dun parque canino? E logo ten unha terceira pata que é, aproveitando a Carballeira, un pequeno bike park.
xa lle digo, é que é ridículo. Vostede está en contra, sí que está en contra, pero é que non fai falta que o diga que está hoxe en contra. Vostede, cando chegou ao goberno, estaba en contra de todo o que prometeu, porque non tiña pensado cumplir nada. Entonces, unha vez deixado a marxe as súas fake news, podemos pasar cara do señor Jesús Martínez Pereira, que di... É que xa non sei nin por onde empezar, de verdade. Eu, de verdade, que non sei se ten vergoña ou non a ten. Que non, como que non, porque que ve que outras necesidades máis grandes. A ver, vamos explicar aquí aos veciños cales é que estaba buscando na plataforma de contratación. Vamos explicar aquí aos veciños. Mira, fai un ano, po mes que ven fai un ano da moción de censura. Vamos explicar cales foron as necesidades máis grandes antes de marchar daqui, do asiento da alcaldía, que tiña o alcalde máis o señor Jesús Martínez Pereira. A última bala de gasto que fixeron porque consideraban que era o máis importante. A ver, deixame buscar, que non me dou tempo, que, claro, estou a facelo en tempo real. Pero, bueno, máis alá, máis ou menos, se non me equivoco, e non quero equivocarme, 11 de 5... foi unha obra no medio do monte, que afirmou o día anterior o señor alcalde Roberto Castro, o día anterior a marchar daqui, sabendo que había a moción de censura, unha obra de miles de euros, en arreglar unha pista que iba lá polo medio do monte hacia o Concello do Pino. Esa era a súa necesidade máis grande. A ver, en canto ás necesidades que claro, como o señor Jesús Martínez Pereira, como non estuvo casi nada aquí no Concello, tuvo moi pouco tempo, non lle dou tempo a facer cousas, claro, ele considerou moitas necesidades, non? Sabemos todos que o señor Jesús Martínez Pereira foi o encargado de inaugurar o centro de Día de Touro. Non, que non hai. E así un longo, etcétera. Sin embargo, sí que foi o que lle puxo o sello, por exemplo, a pista que vai ali cara a Pena, o atallo este, que ten unha marxe, é moi parecida, a mí recórdame, a autovía de Noia, non? A autovía, que agora vai ser a autovía, que primeiro se fixo un carril e agora fai a autovía, e que non colle ningún coche. En plan, esas son as obras, as prioridades do señor Jesús Martínez Pereira. Pero mira, en canto ao populismo de que creemos que hai outras prioridades, nós non o creemos. Nós tomamos medidas. Vostedes poden creer o que queiran, aquí cada un exerce a súa fe, pero os feitos están aí, en plan, todas as medidas que se tomaron, e ademais, xa lle adiantamos algunha. Por exemplo, vostedes querían que era necesario un albergue, creíano, pero non fixeron nada, xa hai un proxecto encima da mesa e a espera de financiamento. Vostedes creían que era necesario o centro de día, pero en 2 anos e pico non lle acordou o centro de día, preferiron meter asfaltados. Bueno, pois xa hai tamén encima da mesa propostas do centro de día. É máis, falo por min e falo tamén polo alcalde, de que nesta legislatura este Concello vai salir daqui, vai contar cun centro de día. Entonces, non sei moi ben, non sei, é que igual xa o señor Jesús Martínez Pereira, cando decía que él creía que había outras necesidades máis grandes, igual era o centro de día, pois pode quedar tranquilo, porque eso tamén vai estar arranxado. En canto á utilización do remanente, home, eu creo, e é unha creencia, eu creo que os cartos, eu entendo que ten que haber certo marxe, é dicir, que o Concello non se quede sin liquidez, que non, pero, bueno, mentre o Concello teña unha liquidez que sexa en torno, ahora mesmo é moi superior a esa, pero mentre se quede cunha liquidez de 1 millón de euros, eu entendo que os cartos no Concello están para utilizar. Podemos debatir se son cousas útiles ou inútiles, pero, bueno, eu creo que isto está sobradamente xustificado e invito a calquera que critique este proxecto a que o faga dentro de 5 meses. Cando disfruta a xente, que digan este proxecto non vale para nada. Entón, aí non hai ningún problema. E, ademais, na utilización do remanente, que xa estamos debatindo un punto que está mezclado con un posterior, tamén se recollen proxectos como da plaza, como a humanización no entorno da Igrexa de Touro, de crear unha plaza pública que neste Concello non hai, un proxecto que xa traballei eu no seu momento, que non se conseguiu financiamento e que agora se mellora. E eu entendo que eso son cousas que non hai que deixar alargar no tempo. Entón, bueno, eu creo que queda de sobra justificada e por pechar como empecé, non home non. Estes 200.000 euros non son para un parque canino, que sea todo, senón sería máis ben unha granja que un parque canino. Estes 200.000 euros son para a creación dun parque infantil, tamén un parque canino e un bike park, para que vostede tamén o poida disfrutar. Nada máis. Ben,
precisar dúas cousiñas na máis. Na sesión de aprobación do presupuesto, mes de marzo, incluía o presupuesto da aportación municipal a este parque 77.000 euros. Realmente, o que estamos incluindo como suplemento de crédito é a diferencia de 77.000 a 204.000. Non vou a abundar ni reiterar os argumentos que acaba de expoñer Darío. A ver, pretender desacreditar unha inversión deste calibre desa maneira creo que se define por sí mismo e nada máis. Esa é a proposta que levamos. Comentaba Darío con intención no seu día incluso de que se chega a estar coberto para realmente quitarle utilidade á inversión e ese é o tema. Non sei se é un segundo turno. Non. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Nada. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Modificación da relación de puestos de traballo do Concello de Touro. Vamos a ver. Cando asumimos o goberno, examinada a situación da plantilla nese momento, encontramos as seguintes cousas. Primeiro, 1, 2, 3, 4 plazas vacantes en plantilla sin cubrir, dotadas presupuestariamente, pero sin cubrir. Por outro lado, 3 plazas estruturales, consideradas estruturales, que non figuran na relación de puestos de traballo. Entonces, a vista deso, con esos antecedentes, decidimos enfocar unha modificación puntual, digamos, parcial, de RPT simplemente para tratar de adaptar a estructura de personal ás necesidades mínimas que ten a administración municipal, non só a administración, senón os servicios municipales. Entón, realmente, o que recollemos nesta modificación, que xa digo, é unha modificación parcial, non pretendemos facer unha revisión total da RPT, que consideramos que requiere outro tipo de tempos, de recursos, e todo. Entón, básicamente, a fundamentación desta proposta é incluir en plantilla as 3 plazas estruturales existentes, que son a da animadora cultural, a da auxiliar da guardería, do punto de atención á infancia, e a do auxiliar do camión de recollida de lixo. E aproveitando esta modificación, pois propoñemos unha serie de pequenos retoques, como é igualar os complementos de destino do personal auxiliar administrativo, que non ten sentido que a igualdade de tema teñan distintos complementos de destino. Propoñemos tamén unha pequena modificación das retribucións da directora da guardería, polas funcións que exerce de dirección e coordinación, da guardería que non estaban contempladas ou retribuídas no complemento específico que tean asignado. Propoñemos tamén a creación dunha plaza de tratorista. Aquí, desde fai moitos anos que vimos funcionando con 2 tratoristas casi sempre para o tema dos convenios de prevención de incendios suscritos ca Xunta de Galicia, e posiblemente esos 2 traballadores houberan reunido requisitos para incluílos na consolidación de puestos de traballo aprobada polo Goberno Central no seu momento, do cual aquí se beneficiaron 6 plazas, pero, bueno, quedou posiblemente esas 2 podrían haber incluso figurado como fijos discontinuos, podrían ser proposto como tal. En este momento recollemos a incorporación de unha plaza, a creación dunha plaza, porque temos outra plaza de tratorista, que ahora mismo, por circunstancias do titular que está de baixa, pois está sin eso, pero, bueno, no seu momento tendríamos 2 plazas de tratoristas, temos 2 tractores, temos 3 realmente, pero, bueno, teríamos 2 plazas de tratoristas, temos unha pala mecánica, bueno, en fin, que funcións que podían desempeñar esta. Entón, en esta proposta que facemos, propoñemos ese tema. Propoñemos tamén a plaza que está vacante de administrativo. Propoñemos esa plaza sacala a concurso, facemos unha pequena modificación para asignarlle as funcións de contabilidade, nóminas, relacións con Hacienda, etc. Actualmente esas funcións están externalizadas. Están externalizadas con un costo serio para o Concello, e non solamente un costo económico, senón incluso un coste en eficacia.
lóxicamente, este empresario que nos está prestando o servicio non vive solo de touro, nos exigimos agilidade, pero bueno, hasta agora non conseguimos que a contabilidade se faga en tempo normal, tempo previsto na legislación. Entonces, ese é un dos motivos polos que esta plaza de administrativo cambiamos as asignacións e vamos a dedicar exclusivamente a esas funcións e exigiremos, por suposto, valoraremos os requisitos e conocimientos propios desas materias que pretendemos asignarlle. E como última proposta de modificación, propoñemos a creación dunha plaza de traballadora social e esa proposta facémola en base a realidade dos servicios sociales actuales que bueno, non están cumplindo as expectativas que nos queríamos sobre as prestacións que teñen asignadas no servicio e pretendemos darlle unha importancia a súa importancia que merece o servicio de axuda a domicilio e pretendemos repartir as funcións das traballadoras sociales de maneira que unha se dedique especificamente aos temas de axuda a domicilio e outra se dedique máis ben ao resto das prestacións e para non encarecer tremendamente o desempeño dos servicios sociales propoñemos a plaza de auxiliar de servicios sociales vamos a pasar á Administración General, propoñemos pasar á Administración General de maneira que o incremento de coste en servicios sociales sería relativamente asumible, sería a diferencia de costo da retribución dun auxiliar a unha traballadora social que sería un grupo a dous. E basicamente, digo, a única finalidade é reorganizar, por suposto, o resto das plazas que están vacantes, faremos a oportuna oferta de empleo público e a aprobación de bases e celebración das pruebas correspondientes, que serían o ADL, que está vacante, e creamos tamén, que se me pasaba, creamos tamén a plaza de encargado de obras, e esta plaza de encargado de obras tampouco se pon un incremento de custos, porque realmente vamos a amortizar a plaza de operario de servicios varios, que estaba aí nunha situación, digamos, que se ofertou, que se fixo unha oferta de emprego público, que se iniciaron os trámites para cubrir a plaza, pero por razóns que non se nos alcanzan, non se levou a cabo. Entón, esa plaza de encargado de obras asumiría as funcións previstas, máis outras e maiores, da de operario de servicios públicos, de servicios varios que sí existía en plantilla, e, bueno, basicamente ese é o contido e o sentido desta proposta de reforma da RPT que tenemos aquí a aprobación hoxe. Intervencións en relación con isto? Sí, bueno, a ver, creo que convén aclarar, porque a veces confúndese que a relación de postos de traballo é, como se di, unha relación de postos de traballo. Non é elaborar unha relación de traballadores. Isto a veces confúndese. O movemento veciñal, no seu día, votamos en contra da RPT que se aprobou, que está vixente. E votamos en contra precisamente porque os argumentos e os datos continúan vixentes nesta proposta, porque entendíamos que non era unha relación de postos de traballo, senón que era unha relación de traballadores, aos cales se lle vai facendo un traxe máis a menos a medida, máis ou menos discriminatorio entre eles, e aportábamos datos naquel debate respecto a que as valoracións, pois, nalgúns casos non eran moi obxectivas, as valoracións do posto e, consecuentemente, tamén as retribucións. Nesta modificación que se propón, esas eivas non se subsanan, como ben recoñece, polo tanto, nese aspecto non podemos estar a favor desta modificación porque non se modifica nada. Entón, entendemos que se perde unha oportunidade nese sentido. E máis, é que cando un trae unha modificación non sirve o de fago aquí un anexo, non, é que o que estamos é ratificando o que non se modifica. Co cal, creo que estamos de acordo, según o expresado, que efectivamente tiñamos razón cando votábamos en contra por
porque as valoracións non eran obxectivas, nin en moitos casos as funcións eran acordes ao posto de traballo. Por outro lado, estamos de acordo na extinción da plaza de funcionario de porteiro, cando a persoa que ocupe ese posto se xubile, pero creemos que esa plaza ou a de funcionario que se libere, que se debe crear o posto de técnica de urbanismo. O Concello non somos os únicos, Touro non é único, pero estamos á marxe da lei, porque está prestando os servicios de informes urbanísticos unha persoa que non é funcionaria. O Concello leva así toda a vida, pero é unha circunstancia á marxe da lei. Entonces, creo que o urxente, cando se fai unha modificación, neste caso, pois, poñer a relación de postos de traballo e as funcións propias da administración pois dentro da lei. Polo tanto, entendemos neste sentido que crear outra plaza de traballadora social non é urxente, discutimos a necesidade, pero non é urxente, porque entendemos que o urxente é poñerse dentro da lei. E o urxente sería crear a plaza de técnico de urbanismo. Non queremos pensar na inseguridade xurídica que quedaría o Concello, no caso de que, tal como se están tomando, actos conforme a informes elaborados por unha persoa que non é funcionaria, que son actos, nese sentido, anulables. Non queremos pensar en que na inseguridade xurídica que estaría o Concello nesa situación. Se alguén recorre acordos adoptados pola Alcaldía, pola Xunta de Goberno ou incluso polo Pleno ou por outras administracións baseados en informes que son potestade únicamente que teñen potestade pública e, polo tanto, teñen que ser asignados por funcionario público e non están sendo. Polo tanto, non estamos de acordo con a modificación. Juan? Este Concello ten unha xestión de personal, de recursos humanos, bastante desastrosa nos últimos mandatos, pasaron nos últimos gobernos, iso é unha gran realidade. Demóstrase no que acaba de comentar aquí, postos de traballo vacantes, etc. A pregunta é se esta modificación de RPT vai a solucionar iso, e nos plantexamos dúbidas de que sexa así. Entendemos que efectivamente certos postos que se crean son postos que xa están aí, animadora sociocultural, eso é certo, o social de cambio do iso é unha evidencia, contra iso non nos vamos a opoñer, evidentemente, iso é algo que debía estar feito, de feito, pero pasaron gobernos que non se fixo. Algunhas máis dúbidas presentannos algunhas outras cuestións, por exemplo, unha cosa que nos chama un pouco a atención, que é a única plaza da que se fala que se vai a facer unha maneira diferente de encargado por promoción interna, non sabemos a que ven esa coletilla. Aí sí que podo coincidir un pouco co representante do movimento veciñal de que parece que aí vai máis, que se fala máis de persoa máis que de posto, e tampouco se ten en conta algunhas das cuestións que se lles plantexou por parte dos delegados de personal e os delegados sindicais na reunión, e eu creo que efectivamente, aínda que a facer unha nova RPT seguramente é un proceso moito máis penoso, máis latoso, máis costoso tamén, e se vai a dilatar no tempo, eu creo que as modificacións para nós son sustanciais, o sea, non son unha modificación pequena, unha modificación de 4 novos postos, modificación de postos, eu creo que era a oportunidade para facerse cada mellor unha nova RPT, sería aproveitar esta ocasión e unha RPT realmente adaptada ás necesidades, facendo todas esas modificacións que hai que facer, que a anterior RPT, que cumpleu unha función, pero que hoxe en día quedou obsoleta e con moitas disfuncionalidades.
Entón, concluindo, polo tanto, pois podemos estar de acordo con algunhas das cuestións que se plantexan aquí e outras xeneran algunhas dúbidas. Aínda así, nós non vamos a votar en contra, vamos a absternos como tal, non? Porque por esas dúbidas que nos xeneran algunhas cuestións que están aquí, estando de acordo con outras que é certo non que son necesarias, porque esas plazas que se crean, sobre todo algunhas delas, xa existen. Entón, realmente estarían como unha situación como de legalidade, non? E iso é un pouco así a reflexión. Ben, Darío? Cando fala o exalcalde, é como se realmente ele non fora alcalde durante 2 anos, concretamente durante 26 meses. Dicir, di que hai inseguridade xurídica polos informes que fai a técnica de urbanismo. E nos 26 meses que gobernou vostede, había inseguridade xurídica ou aparece agora? Veo agora a inseguridade xurídica. E a pregunta entonces é se había inseguridade xurídica, que acaba de decir vostede que é un desastre, que fixo vostede? Vostede trouxo a comisión, falou algunha vez de modificar a RPT, de sacar esa plaza para que non houvese inseguridade xurídica? Non. Entón, que vostede que non está validado para falar. Vostede ten que calar, e punto. Sin máis. Ou pode falar se quere, pero é que non ten valor. A ver, é curioso, non? Como cambia o enfoque. Como vostede no pleno de 2020, cando se aprobou a RPT, tiña un enfoque moi de interés da defensa da veciñanza, de que se gastaba moita pasta, de que se lle subiran moitísimos salarios, e é curioso como vostede unha vez que chega ao goberno xa se despreocupa de todos eses temas e preocúpase máis polos traballadores, non? De feito, vostede no 2020 dixo unha frase de Josep Pla, que era algo así, de como todo isto quen o paga, non? Xa, eso xa non lle preocupaba a vostede cando chegou a alcaldía, xa non o de quen o paga, pero, bueno, eu profundizo máis, eu xa non digo quen o paga, mentre haxa calidade de traballo, sería o de menos, non? Ao final, os cartos, o importante é que se faga o traballo. Pero esta modificación da RPT non ven nese sentido. Sinto moito, pero é que non me preocupa absolutamente nada. Falo a título personal, non me preocupa absolutamente nada que esta RPT non entre no fondo da cuestión de mellorar condicións laborais. Preocúpame nada. É dicir, hai unha cousa que me preocupa moitísimo, que é que o traballo que se fai nesta casa daqui, e é moi importante, en cuestións como servizos sociais ou así, sexa de calidade. E a opinión da xente da rúa é que neste concello non se traballa ben en moitos departamentos. Entón, preocúpame nada, absolutamente nada. É máis, se me propón que se lle suban as condicións salariais, estou en contra. É máis, vostede estaba a favor de que se baixara, non? Dicía que se gastaban 50.000 euros máis. Eu sigo estando a día de hoxe a favor. Se se puidera baixar, eu baixaríalle. Non sei vostede se cambiou de opinión. Igual si que cambiou, eu non, eu manteño. Pero, entonces, o obxectivo ven máis polo lado de, sí, unha traballadora social, sí que é necesario, sí que é urxente, sí que é urxente mellorar servizos sociais, tanto para o servizo de axuda no fogar como para a xente que depende deles. É urxentísimo, un dos principais. Porque non é urxente revertir ao público. Vostede era de esquerdas. Bueno, de esquerdas, vaya por Dios. Non é urxente revertir ao público o servicio de contabilidade. Que se pagan máis de 2.000 e pico pavos cada mes a unha empresa externa. Que podemos debatir se hai calidade ou non no traballo. Non é urxente eso. Vostede non era defensor do público. Ou olvidouse xa. Mesmo nas nóminas. O personal deste concello que temos aquí, simplemente a súa función é registrar papeles. Esa é a función. Non poden confeccionar nóminas como se fai por aí adiante. Tamén é urxente. E, entón, simplemente con esta xustificación e máis alá de que teño constancia de que hai outras cousas moi urxentes que, ademais, vostede non fixo absolutamente nada. A plaza de ADL da xente de desenvolvemento local que podería estar centrada en buscar subvencións para este concello, que moitas veces esa función, digo yo, en plan, se non sabe a veciñanza, contamos yo ahora aquí, moitas veces esa función fago eu, o alcalde incluso, e non cobramos por esas funcións. En plan, podría haber personal neste concello que se dedicara a eso. Pois non se sacou a plaza, agora vais a sacar. Sacou-na vostede. Estaba sin cubrir cando entrou. Que estaba facendo? Porque non sacou as plazas que estaban aí. Ten pinta de que prefería seguir privatizando os servizos.
Entón, sí, é super urxente. Estou a favor. Ben, a ver, eu creo que os argumentos están claros, as necesidades de modificar a RPT. Esta concreta modificación que propoñemos non son discutibles. O goberno anterior creo que están totalmente desautorizados para criticar siquiera isto, porque o que decía o concelleiro Darío, en 20 tantos meses, 26 meses, non fixeron absolutamente nada. Mantuveron ao revés, acabaron de externalizar algunhas, mantuveron vacantes plazas vitales para o funcionamento do Concello, e en canto ao tema da creación dun técnico de servicio urbanístico, pois o dito, se vostedes creerán eso, ou verán o feito. Se vostedes creerán na eficacia da administración e tratasen de mellorar a eficacia e a eficiencia da administración municipal, ou verán cobertas plazas que estaban vacantes. Se vostedes considerasen que a RPT estaba mal enfocada, estaba mal diseñada, estaba mal planteada, ou verán proposto unha modificación da RPT. Sobre todo, tendo en conta que vostedes iniciaban unha legislatura. Nós, precisamente, unha das causas polas que non nos atrevamos, pero non o consideramos oportuno neste momento, plantear unha revisión total da RPT, é porque estamos no último ano da legislatura. E aquí todos somos conscientes, sobre todo os que fomos funcionarios ou son funcionarios, da dificultad que plantea un RPT. O sea, acometer a renovación total, a revisión total dun RPT é unha tarea que non é fácil. Hai que facer moitísima pedagogía para que a xente acepte uns cambios sobre as súas situacións consolidadas, e un tema moi complicado. Entonces, creo que é un tema que, si no seu momento eu decía na mesa de negociación cos sindicatos, estou de acordo con que efectivamente hai cousas que hai que revisar, pero entendemos que ese traballo hai que acometelo a principios dunha legislatura con 4 anos por diante para dar margen a estudialo, concretar, revisar, efectivamente. E xa sabemos eso. O objetivo, de todas maneiras, das relacións de puestos de traballo é garantizar a eficacia da administración. E ahora mesmo aquí en Touro estamos hipotecados. Estamos hipotecados en moitos sentidos. Acabamos de tramitar un obradoiro de empleo que está en funcionamento, con suerte, con éxito, por certo, e gracias á ADL de Boimorto, porque nin o Pino nin nos tiñamos unha ADL. Por poñer un exemplo da necesidade de, gracias a esta chica que fixo moitas horas extras, pois, con o noso apoio, co apoio de secretaría, co apoio tal, pois sacamos adiante o tema e somos promotores dese obradoiro de empleo. Entón, eu creo que justificar a necesidade realmente non tal. Xa digo, estando de acordo, decía Xan, que posiblemente isto requiera un estudio pausado, con calma, de cara ao futuro, e ao goberno que lle toque, pois teña que acometela. Podo estar de acordo nesos temas, pero nos poñemos aquí uns mínimos de eficacia. Recuperar a contabilidade, que a contabilidade irían nóminas, xestión de seguro social, xestión un montón de Hacienda, que a cantidad de problemas que ten, apoio á Secretaría de Intervención, nas materias de contabilidade, presupuestos, etc., etc., e iso para nós é un tema importantísimo. O traballo social, acaba de decir Darío a importancia que ten e que nós lle damos a ese tema, e despois o resto das modificacións en canto ao sistema que propoñía Xan sobre o tema de por que eliximos unha promoción interna para a cobertura da plaza de encargado de obras. Me parece un tema moi sencillo. Creo, a ver, as promocións internas están diseñadas para que o personal, o servicio de administración, poida mellorar as condicións laborales, poida mellorar as súas situacións, sempre cando cumplan requisitos de mérito, de capacidade, etc. Entón, creo que temos a persona adecuada para que participe, que poderán participar o resto do personal do Concello, por suposto, e consideramos que é unha oportunidade que debemos darlle a xente que está en plantilla. Lóxicamente, se cubrimos esa plaza con unha persona que ten plaza en propiedade aquí, quedará vacante a plaza que ten en propiedade esa persona, polo tanto, a nivel empleo público, a nivel tal, mantemos a redacción, sacaríamos a concurso despois a plaza que ocupe esa persona que promocione. E iso é a justificación, basicamente, que esa plaza. E o portavoz do movimento, o anterior alcalde, non nos dixo porque tiña paralizada a plaza de operario de servicios varios. Inicia unha cobertura dunha plaza, paralízana, e a min, eu vexo nos expedientes, non me consta ningún tipo de explicación. Entón, nos decidimos amortizar esa plaza, e con cargo esa plaza vamos a financiar a de encargado de obras. O sea, non vamos a supoñer carga presupuestaria para o Concello. Esa plaza non supón ninguna carga económica para o Concello.
porque xa está, é unha praza similar prevista, que simplemente o que modificamos un pouco as funcións que lle asignamos e o procedimento de cobertura que nos parece máis lógico e razonable, tan é así que por parte dos delegados e asesores sindicales non se puxo ninguna excepción a esa nosa proposta. O demais, xa dixen, o de auxiliar de servicios sociales pasa a Administración Xeral, temos unha plaza vacante na Administración Xeral, por lo tanto, tampouco supón incremento de costes, e si vai a supoñer un incremento de eficacia na Administración. E a de tratorista, expliquei os motivos que considero que son fundamentais, os que están fundados para sacar a concurso. E esa é a argumentación básica da proposta que traemos. Un segundo turno. Sí que esa tramitación, esa cuestión estaba en trámite, estaba pendente do nomeamento do tribunal porque se pideu á Diputación que nos designara persoal, que nos designara un tribunal. Alguna intervención máis? Votos a favor da proposta? Votos en contra? Abstencións? Bien. Pasamos ao seguinte punto do orden do día. Modificación de créditos, primeira, baixa modalidade de suplemento de crédito, aprobación. Bien. Traemos unha proposta de modificación de créditos para financiar determinadas actuacións, algunhas xa programadas e outras que propoñemos de novo. Vamos a ver, xa con motivo do debate do anterior punto da aprobación do parque infantil, falamos da necesidade de incrementar a aportación á chega do Concello a financiamento desa obra, porque habíamos previsto inicialmente unha chega de 77.000 euros, porque o presupuesto inicial eran 177.000, 100 de Diputación, 70.000 que figuran consignadas no presupuesto. A raíz da modificación despois da supervisión técnica da Diputación e a raíz dunhas modificacións propostas por esa supervisión, tuvemos que incorporar o alumbrado a iluminación e iso supúxonos un incremento de presupuesto de 20 e tantos mil euros, polo que nos imos aos 104.000 euros de aportación do Concello. É unha actuación prevista, proposta, simplemente significa incrementar nesa cantidad a financiamento a chega municipal. Con respecto a mellora do punto do parque exterior da atención á infancia, propoñamos financialo con cargo tamén a este suplemento de crédito, 49.571,41 euros. Eu creo que, dado o estado actual daquel parque, creo que a necesidade de modificalo, de crear un patio realmente útil e práctico para os nenos usuarios da guardería, creo que é evidente, creo que non é ni siquiera discutible. Eu, cando cheguemos aquí, unha das primeiras cousas que vin é aquilo, a erva como estaba, e cheo de buratos de toupas. Non é lógico que teñamos ese tipo de parque para os nenos na guardería, e aparte a cobertura dese parque farase con un suelo de caucho continuo, que é o ideal hoxe en día para este tipo de xogos dos nenos e para evitar tal. E entón creo que a necesidade que está justificada, incluso a urxencia de traerlo aquí. Estuvemos valorando as posibilidades de meter algunha das convocatorias de subvencións que fixa a Xunta, pero non encontramos ninguna que se adaptara realmente a esta financiación que queríamos levar a cabo. Propoñemos tamén unha modificación que nos parece importante, que é a modificación da accesibilidade, e añadimos tamén agora un tema de cubre contenedores, da accesibilidade ao campo da Festa de Touro. A ver, a situación do campo da Festa de Touro e da súa área de entorno é conocida. A titularidade non é do Concello. A titularidade do campo da Festa é da Iglesia. Digamos que é unha normalidade, digámoslo aí, en tema. O Concello cubre os gastos de mantenimiento, pero o Concello non é titular da A Iglesia, como sabedes, pois, bueno, a hora de ceder a propiedade imposible, e incluso ceder o uso dos bienes, pois hai que justificar moito a necesidade e ter suerte tamén, éxito na negociación para que non o faga. Esta actuación, esta obra, pretendemos incluíla nunha convocatoria de subvencións da Consellería que, ao final, creo que porque non alcanzamos a puntuación necesaria, era unha subvención competitiva, non nos
non nos financiaron, non nos aprobaron esa subvención que pedíamos para eso. E sabedes que ali hai unha rampa de acceso que non cumpre os requisitos e se supondría, pois o que decimos, unha especie de humanización, de creación, ou polo menos de introducción a unha futura plaza pública en Touro, e con mellora da accesibilidade, con mellora da estética, con facer un lugar común para o uso do vecindario. E, por suposto, paralelamente a eso, seguimos tramitando a cesión ao Concello desa plaza, dese campo da festa. Na última reunión que tuve no Arzobispado cos encargados da área económica, o ecónomo e o vicario xeral, brindouse, comunico aquí, para que sepades por onde andamos, a posibilidade incluso de adquirir o campo da festa. Habrá que estudiar a valoración, habrá que ver o tema, traeremos a pleno si realmente nos parece un precio asequible, e porque eu creo que, de unha forma ou de outra, o Ayuntamento debería de facerse ca titularidade. Ca titularidade, ou senón ca cesión de uso por unha cantidade de anos suficiente que justifique os investimentos que facemos ali e o mantenimiento do que facemos ali. Outra das propostas que propoñemos financiar con cargo a este suplemento de crédito é a reforma da instalación eléctrica dos edificios existentes no entorno da piscina, edificio de protección civil, Casa da Cultura, punto de atención á infancia, centro social, e eso é algo que leva un montón de anos funcionando con un cuadro de obra, con un contador de obra que non reúne ningún dos requisitos mínimos para ter uns suministros independientes de cada un dos edificios, e foi algo que se foi aplazando. Consideramos que hai que facelo, e a única maneira de facelo rápido é con fondos propios, porque sabemos todos a dinámica das subvencións ou dos planes provinciales que nos dilatarían hasta, non sei, un ano máis probablemente, levar a cabo esta actuación. Por último, propoñemos tamén unha modificación de crédito aquí, un suplemento de crédito para complementar a subvención que nos otorgou recientemente a Xunta para a instalación dun ascensor aquí na Casa do Concello. A subvención da Xunta, con cargo a Fondo de Cooperación, ascende a 32.000 euros. E necesitamos chegar a estos 59.000 euros que ten de presupuesto a instalación do ascensor, e por iso aí traemos a diferencia esta de financiación para levar a cabo esta actuación, que consideramos tamén indispensable. Creo que non hai necesidade de justificar, aquí xa me den vido a pleno varias veces ese tema. E quédanos como última tamén inclusión neste suplemento de crédito o financiamento da compra desta finca lindante co aparcamento aquí municipal e co resto das fincas que se acaban de adquirir, que estamos tramitando a súa adquisición, que xa se adjudicou, aí no contorno aquí, na contorna aquí da Casa do Concello. Isto supón un importe de 49.571,41 euros. Non, perdón, 49.966,50. 49.966, perdón. 49, exactamente. Para a adquisición desa finca, conforme a valoración feita polos servicios urbanísticos, e que é exactamente a valoración que fixeron dese terreno, do que consideramos que é do terreno, e é unha oferta que os propietarios están dispostos a aceptar. Por tanto, unha vez que dispoñamos da financiación, iniciaremos a tramitación da compra desa parcela, desa finca. E isto é basicamente o resumen da proposta que teremos aquí a aprobación. Intervención sobre este tema? Sí, bueno, estamos de acordo en que traen para a aprobación o proxecto de mellora do PAI, do patio exterior. Sí, entendo a situación, porque xa padecemos no sentido de que ese proxecto xa se fora presentado polo menos para, non sei, unha e mellor incluso dúas subvencións cando estábamos no goberno, e non se chegou á puntuación e non houve financiamento, cal, sí, é unha actuación urxente e necesaria, e que se non hai financiamento de outra administración, se debe financiar con recursos propios. Incluso aí sí que entendemos xustificado acudir ao
ao remanente, a Ucha. En canto ao resto, bueno, pois sobre o parque canino xa está dito, e respecto a outras actuacións entendemos que poderían ter encaixe en algunha orden de subvencións, e respecto do ascensor, pois cando trouxeron para aprobación o orzamento xa lle advertimos de que ese orzamento non tiña fondos suficientes para completar os investimentos no caso de que se aprobasen subvencións de outras administracións, que non iba a haber fondos para facer a aportación que corresponde ao Concello. Pois xa teño aí un exemplo. Entón, bueno, a ver, a política que manexan de recorrer constantemente a Ucha, a ver, a Ucha haina porque non la deixaron, e a Ucha a este ritmo non acaba o ano. A Ucha a este ritmo non acaba o ano. Desde que vostedes chegaron ao goberno, van agora con esta suma 2 millóns de euros da Ucha. Por lo tanto, non podemos estar de acordo con esta proposta de acudir á Ucha para bueno, pois as actuacións máis acertadas unhas e pouco acertadas outras, pois que se lle ocurren. Si creen que pois o Concello se acaba, pois agora con vostedes nesta legislatura, que é o que parece, non haber un exercicio de responsabilidade non lle podemos validar esta proposta, o cal votamos en contra. Ben, Igor. Nada, eu non vou dicir nada, porque hai cousas que sí que estou de acordo, pero hai cousas que tampouco non estou de acordo, entonces. Si, unha pregunta, no proxecto ese que hai do acceso, bueno, que é a mellor esa da rampa do acceso ao campo, fala de cubre contedores, pero así por encima mirei, non aparecía tal na memoria, aparece nun bin, exactamente que consiste. Son os cerrados que se fan, en plan de acabado madeira. Pero onde ali, nesa zona, onde Toda a calle, desde o súper hasta o final da calle. Non vi, vale. E a ver, máis alá do que comentei antes, eu podo estar de acordo co que dixo o concelleiro Darío antes de que efectivamente uns fondos apalancados non deixa de ser unha deixadeza, unha ineficiencia por parte de quen goberna, absolutamente de acordo con eso. Agora ben, hai que manter un certo equilibrio, non? De pasar dese lado, como tiñamos aquí antes, falamos de 4 millóns de euros, a unha situación de tensión de liquidez que te pode levar non a unha bancarrota, pero a unha situación moi tensa, hai que, digamos, hai un treito grande, pero o camiño recorrese cara aí. E eu supoño que eu non teño os datos a día de hoxe de como está, digamos, a situación de liquidez de tesorería, espero que, bueno, cando se aproba a conta xeral, espero que os datos non me den a razón. Entón, pois, quedaría tranquilo, pero ao ritmo que se vai, a cantidade de fondos dos que se están tomando, digamos, que está tirando deles, non teño nada claro, e ademais hai que ter en conta que, eso sabe moi ben, evidentemente, o secretario moito mellor que min, que é necesario sempre un exceso de tesorería considerable porque os ingresos públicos veñen cando veñen e os gastos son mes a mes, non? E hai que adiantar moitas veces. Entón, ese é a mí o que me preocupa. Outra cuestión é que, claro, efectivamente, hai moitas obras que son moi importantes, e sabemos todo, pero hai que priorizar, non? E, por exemplo, relacionado con eso, a mí preocupa moito, precisamente, isto que falaba, isto do acceso a Fonte Díaz, non? Ao campo da festa, perdón, non? Porque, claro, estamos falando dunha obra que, ao fin e ao cabo, vai ir en terreno que, unha parte, polo menos, non é público, que é da Iglesia. Entón, eu, sinceramente, creo que sería moito máis prudente chegar a un... Eu creo que había un acordo, de feito, eu tiño idea de que había un acordo como de uso, ou ten comentado o anterior alcalde do PP, non? Creo que había unha especie de acordo, non sei se era... Eu tiño idea de que vou comentar eso, non sei se existe, non sei se... de uso por uns 20 e pico anos, ou non sei se estou inventando, ou... Inventando non. Se estou, digamos, confundindo mellor algunhas cuestións que se comentaron. E claro, quero dicir que actuar sobre un ben que non é teu, con fondos públicos, bueno, sempre é un perigo. Eso é real. É unha necesidade, sí, pero non é unha necesidade urxente para mí. Non é. É urxente, por exemplo, o tema da auga. Teño claro, eso sí que teño claro. Esta, ao mellor, non está. Eu sería máis prudente. Entón, despois, evidentemente, outras sí, pois, o extensor, ou só falamos do parque infantil, os 27.000 euros, ou a do PAI, ou da reforma das instalacións, bueno,
hai unha subvención, sí. Entón, nos vamos a abster principalmente por esa cuestión, porque nos parece que se está, e eu creo que iso é unha, digamos, unha crítica política, que se nota que ven un ano electoral, e hai que intentar facer o máximo posible, parece moi ben, pero con un criterio. Eu creo que aquí o criterio é que haxa a sensación de que todo o que non se fixo durante os últimos anos, que se vai facer agora un goberno supereficiente, e a eficiencia non se mide só pola cantidad. Eso creo que entende todo o mundo. Entón, nos xeneranos algunha dúbida, estando de acordo con algunhas, non temos tan claro outras. Entón, nos vamos, bueno, voume abster neste punto. Volvemos ao principio. Volveu a chamarlle o portavoz do suposto movimento ese, volveu a chamarlle Parque Canino. Pero non lle expliquei antes. Pero a ver, é que tuve que volver ao proxecto porque pensei que era un Parque Canino outra vez. Da inversión de 200.000 euros, o Parque Canino son 8.945 euros. E vostede chamalle Parque Canino. E iso é como se vostede mañán construí unha casa de medio millón de euros e poñe un extractor de 3.000. E di, a obra esa do extractor. Que vostede, que non se cansa de manipular. Que non é Parque Canino. Parque Canino é unha das actuacións. Vale? Xa quedou claro. Quedou claro o seu afán manipulador. En canto á intervención de Pedreira, non me quedou claro. Di que hai cousas que está de acordo e cousas que non está de acordo. A verdade é que se as pode aclarar na seguinte intervención cales está de acordo e cales non está de acordo. Digo eu, non? Ou que é unha frase feita de ChatGPT. E logo, a ver, a preocupación está ben, non? A preocupación e a ocupación tamén, é dicir, eu prefiero antes que preocuparme, prefiero ocuparme da situación. Entonces, podemos falar de que sí, de hipotéticos, de que mañá pode haber non sei, pode haber un terremoto como en Venezuela e efectivamente, igual non tería sentido facer agora. No, pero a ver, eu poño datos encima da mesa. Cal é a cifra económica que genera liquidez ou que nos genere unha dúbida de se hai unha tensión de liquidez no Concello que está dando pé a este debate. Ou este debate é dicir, é soltar cousas en plan, pode haber, non sei se hai. A pregunta é, haina ou non hai? E non hai, é dicir, en plan, a ver, eu prefiro que os debates que non sexan soltar cousas en plan que pode haber ou deixa de haber. Cando haxa un número encima da mesa e vostedes poidan dicir, aquí hai unha tensión de liquidez, aquí estáse gastando e o Concello está na ruína. Cando haxa ese número, vostedes díganos. Se o din agora, eu xeito non lle vexo. E volvo a repetir, a ver, a min sinceramente gústame que haxa a sensación de que se fai moito, non? Eu cando estaba no anterior goberno tiña a sensación e chegábamos o feedback de que non se facía nada. Entón, pois a verdade é que sí que me gusta bastante de que se faga moito. En clave electoral, a miña pregunta é máis alá de hai algo que un goberno faga que non teña certa clave electoral? É dicir, sí, pero todo se o teu objetivo é facer as cousas ben, entendes que iso tamén vai ter unha repercusión electoral positiva, entendo eu, igual me equivoco. É dicir, se eu quero facer un centro de día, eu entendo, máis alá de que creo que é necesario, entendo que tamén ten unha parte electoral positiva. Entendo, non? Porque é algo que comparte a sociedade. Entón, máis alá de populismos, pois sí, vale, perfecto, como todos os gobernos do mundo. E, bueno, máis alá, eu non debatería sobre eso, porque son un debate estéril. Eu debatería se as obras son necesarias ou non, aí podemos discrepar. Podemos pensar que pareceme totalmente lexítimo que pense que o parque non é unha urxencia ahora. Eu considero que Fontedíaz necesita camiñar xa cara a unha transformación, en plan, a nivel urbanístico, en todos os sentidos. É un sitio bastante árido, agora, sobre todo con estas olas de calor, vese que non hai ningún sitio onde estar, non hai un sitio habitable. Eu considero que é urxente. Pareceme lexítimo que se considere que non é urxente. Agora, eu sementar de que igual hai, non sei, eu tamén lle pregunto ao portavoz do movimento veciñal
que porque recurriu el a remanente. O problema é que logo non o daba aprobado. Senón vostede tiraría de remanente toda a semana e todo o ano. Só que non dou impuxo o que vostede quería. Entonces, bueno, si, home, se quere o titular, Touro está na queda. Se yo deixaran nas súas mans. Nada máis. Ben, vamos a ver. En canto á argumentación de momento pretendendo desacreditar unha intervención como o parque infantil dicindo un parque canino, parece unha falta de respeto tremendo aos veciños de Touro, á inteligencia da xente, e insisteu antes, e volvo a insistir ora, no concepto aforro, na hucha. E, home, eu creo que eso pode ter sentido na casa dos particulares, pero o que unha administración teña como objetivo aforrar cartos. En todo caso, se vostede dixera co afán de facer non sei que inversións o día de mañán, eu vou a recordar algo aquí que é importante, porque además, sospechosamente, todavía non son nos anteriores plenos, usted aforraba cartos para telos na sucursal dun amigote, pero ten, usted colleu os cuartos, esos aforros, esa hucha de aforros, colleu no este prácticamente íntegra, e levou uno ao Banco Sabadell, concretamente, a sucursal de Bertamiráns. E se iso é o objetivo que vostede lle quere dar aos aforros municipales, como lle chama usted, pois ben, a xente que sepa que ese é o seu objetivo. E entón, pretender desacreditar eso, porque toquemos os remanentes, e que os remanentes están moi ben, que haxa unha capacidade de tesorería. De todas maneiras, vostedes viron xa, os grupos municipales, a liquidación do presupuesto que se someteu a aprobación, donde sigue existindo un remanente de 2 millóns de euros, 1.900 e pico mil para gastos generales. Entón, non se vai a crear ninguna tensión de tesorería, ni se vai a crear nada co importe desta modificación, deste suplemento que propoñemos este ano, porque antes o portavoz de movimento sumou do ano pasado, pero iso vai con cargo ao remanente do ano anterior, non vai con cargo ao remanente do presente exercicio. Non se pode xogar con ese tema de manipular datos, confundir, crear cousas desas. En todo caso, se vostedes teñen convencimiento de que as obras non son necesarias, discútanas. Díganlle a xente por que non son necesarias esas obras. En canto ao tema que podera plantear algunhas dúdas, algún tema, o tema da accesibilidade ao campo da festa e, efectivamente, da titularidade. Pero tamén é un feito que o de uso público de fai moitos anos e vai a seguir sendo de uso público. A cuestión, o matiz de titularidade, habrá que solucionalo, porque é a misión dos que estamos aquí, tratar de solucionalo. Pero o que non vai a deixar de ser é un servicio público para os veciños de Touro. E se o melloramos, se o equipamos, se o dotamos, a xente vai a ter máis beneficio. E a xente, eu creo que no fondo, non lle importa se a titularidade é do Concello ou de quen é. O que lle importa é ter un servicio público, ter un equipamento público que lle sea útil. E eu creo que demostramos a utilidade e a necesidade de todas estas actuacións que propoñemos e de aí que estaríamos aquí. Non se trata de acudir ao remanente por acudir, ni se trata de disminuir o remanente por remanente. Creemos que non ten sentido ter esa cantidad de remanente aquí, existindo necesidades, existindo servicios públicos en completar, e de aí que acudamos a este tema do suplemento de crédito. No sucesivo, se vostedes consideran que hai algún tema, pois, cando aprobemos as cuentas, cando o tema, pois, fagan números e díganos onde está a tensión. Isto vai a 300 e pico mil euros, que de 1.900.000 disponibles, supón que vai quedar un remanente todavía útil de 1.500.000, casi 600.000 euros. E un pouquiño para que a xente teña constancia das cifras e conocimiento das cifras. Ben, e con isto creo completo a justificación desta proposta. Segundo turno de intervención. Simplemente por alusións. Eu non sei se quer rectificar e retirar esa referencia que fala un suposto amigote meu de Sabadell e Bertamiráns. Quer retiralo? Retiro do amigote. E esa suposta relación con alguén retira... Terá que explicar No. Sí, explico yo. Ten que explicar usted porque levou os cuartos a Bertamiráns. Explico yo. Explico yo aos veciños, non teño claro. Sí, tan claro que siguen ali. Cantos cuartos siguen ali? Vostede saberá. Usted cantos cuartos siguen ali? Digo yo aos veciños, non me engañe. Cantos cuartos siguen no Sabadell a día de hoxe? 200 e pico mil euros, o pico pequeno,
Sencillo. Frente aos 2,5 millóns que tiña vostede. Sencillo. Bueno, porque agora xa non hai os saldos que había. Lóxicamente non nos hai ali, non nos hai no outro lado. Mire, sencillo. Sabe, igual que a min, que nese momento, e con posterioridade, cando vostede tamén chegou ao goberno, que as condicións dese banco en concreto respecto das outras opcións que había, pois eran as máis ventaxosas para o Concello. Esa é a xustificación. E todo o demais pediríalle que non falte a verdade porque o sabe. Non falta a verdade, que é moi simple. moi difícil de xustificar. Perfecto. Ben, segundo turno Partido Galego, Só un par de matizacións respecto ao que dixo o concelleiro daría ver e respecto ao debate que se generou aquí, que quedou como a sensación de que por parte da oposición, e eu non sei, pola miña parte, por suposto, non hai nunca a intención de generar nunca confusión na xente e alarmismo. Non é o meu carácter. No bloco non funciona así. Só dixen que había que ter precaución. E eu non estou, vou falar de datos, bueno, entre a obra da auga, que por certo o bloco votou a favor. O sea, non podemos decir que non estamos de acordo. E este novo suplemento falamos de 900.000 euros. E estamos falando en 6 meses. Iso é unha realidade. Non lo invento, é un dato, está aí. Canto faría falta para non ter? Bueno, pues igual é un bo traballo mío que se pode encargar ao secretario interventor, pero digo, mira, para este Concello, dado, digamos, o nivel de movimento que ten que ter unha liquidez nunca por un umbral que non vais isto. Pareceme perfecto. E nos encantados da vida de que se fagan cuestións. E a terceira cuestión é respecto do debates estéril. Bueno, do estéril depende de para quen, non? De que se todo se fai en clave electoral non é verdade. Hai cousas que se fan por beneficio das persoas ou porque se cree que é o mellor, aínda que teñan algún coste electoral. Outra cousa é que se fan ben, evidentemente vai ter unha repercusión positiva, porque cando o Concello saca o bando para que a xente non regue, non creo que se faga en clave electoral, porque iso non é popular, ou si, mas faise porque hai unha necesidade. Entón, non todo se fai en clave electoral, polo menos desde o parte do bloque. Faise en clave de beneficiar a poboación, eso sí, as cidadanas, eso sí, para aclarar, nada máis, ni sin acritude, como decía o outro. Juan, sí. É que non me quedou claro cal estaba de acordo o señor Martínez Pereira. Que dixo que estaba de acordo con algunhas non. Non che podo decir, Vale, perfecto. Nada máis, entonces. Gracias. Bien, sometos a votación a proposta. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Abstencións. Calendario laboral para o ano 2027. Outro día na comisión informativa trouxos aquí o tema porque acababan de publicar ese día e traíamos a proposta de fixar como festivos de carácter local os tradicionales daqui no Concello de Toro, o luns de Pascua e o día de San Xoán. Estamos todos de acordo outro día no ditame da comisión informativa, entón, se queredes, pasamos a votar a proposta. Votos a favor da proposta de festivos locales? Unanimidade. E pasamos por último a dar conta dos decretos da alcaldía editados entre 8 de xuño e 5 de xullo. Algúna aclaración? Mocións non temos algunha de urgencia? E pasamos ao punto de rogos e preguntas. Antes das intervencións, perdón. Na pasada sesión do 11 de xuño había quedado sin contestar unha pregunta do portavoz do Movimento Veciñal. Concretamente, a pregunta era, unha vez que entraron no goberno, unha actividade que se estaba a desenvolver por persoas con diversidade funcional, acollida a un programa do Ministerio, e unha vez que se finalizou ese programa, esas actividades non se volveron a repoñer. Teñen previsto repoñelas ou non? En relación con esa pregunta, remitiño un correo electrónico ao portavoz, que quero ler hoxe para incorporar a acta, co seguinte tenor. Indicarlle que a actividade destinada a persoas con diversidade funcional que se desenvolveu ao abeiro dun programa financiado polo Ministerio de carácter temporal, finalizou unha vez rematado o período de execución previsto no mesmo. Na actualidade, o número de persoas usuarias susceptibles de participar neste programa redúcese a unha única persoa, circunstancia que non justifica a solicitude nin a posta en marcha dun programa específico para un só usuario, atendendo aos criterios de eficiencia e ao uso responsable dos recursos públicos. Non obstante, desde os servicios sociales estás a traballar para ofrecer alternativas axeitadas ás necesidades desa persoa, valorando a súa incorporación a actividades xa existentes que poidan favorecer a súa participación social e o seu benestar, sempre que resulten adecuadas ás súas características e capacidades.
En todo caso, esta circunstancia non impide que de cara a futuras convocatorias, no suposto de que exista un número suficiente de persoas usuarias que xustifica a posta en marcha deste tipo de actuacións, o Concello valore novamente acollerse ao programa. Esa foi a contestación que se lle remitou ao portavoz do Movimento Nacional. E agora sí pasamos ao turno de preguntas e preguntas. Sí, bueno, tamén percibimos que desde que chegaron ao goberno, desde que non exactamente desde que chegaron ao goberno, senón desde que se agotaron as actividades programadas que tiñamos ao anterior goberno, en concreto as destinadas a nenas e nenos de 0 a 3 anos, pois que se desenvolvían en conformidade co PAI, deixaron de realizarse. Hai algún motivo? Non están de acordo con ese tipo de actividades? Estamos totalmente de acordo con esas actividades. De feito, preguntei na dirección da PAI porque se habían interrumpido concretamente esas que se facían, ese tipo de pequenos festivales, de pequenos temas que se organizaban aí para os nenos, e non se me dou unha resposta satisfactoria tampouco. E o único que se me dixo, bueno, que se habían deixado e que se van a repoñer. E a mí tamén me sorprendeu porque se había deixado de facer esas preguntas. E concretamente non é que eu fixen esa pregunta, esa intervención a raíz da pregunta de unhas nais que me preguntaron o porqué e non había ninguna decisión política de interrompilas. Probablemente fora un problema de coordinación ca xente do PAI de mantelas e por suposto, vanse a repoñer porque estamos totalmente de acordo con que se faga. Dá a sensación de que o alcalde non se entera moito do que se fai ou non se fai, no sentido en que non estaba sabido tampouco das actividades para os disfuncionais e agora resulta que tampouco estaba sabido das actividades que non se facían para o que se interrompiron para estas persoas usuarias. Non querrá vostede que lle minto. Non lle vou mentir. Preguntei por eso, propuxeron os nais, non tiña conocimiento disso, eran unhas actividades que organizaban autónomamente na guardería e eu que non entendí, ni se me dou unha resposta satisfactoria de por que se interrompiron. Esa é a única justificación do tema. Mais preguntas? Seguramente sexa porque alguén ten que programalas e do goberno teñen que mandalas ser programadas. Esqueceulle. Mire, outra cousa. Bueno, desde fai 2 meses, non menos, apareceu un manantial ali na carretera da Diputación cando pasa por encima do Portapeu, que non é un manantial natural, senón que parece que está constatado que é unha fuga de auga da rede de abastecemento municipal. É unha fuga non pequena. Non tiña máis mínima constancia disso. Desde cando é vostede conocedor disso? Esta fuga parece que apareceu, poñamos, un par de meses. De feito, aí nese punto houbo actuacións de reparación por parte da empresa concesionaria que están aínda pois o burato sin rematar e as vallas postas. Sí, eso conozco. E dá a impresión de que se efectivamente esa fuga é toda da rede de abastecemento, non sei, a mellor falamos de 2.000, 3.000 litros de auga por hora. Eso estamos falando de 2-3 cisternas de auga por día. Resulta increíble que sea abastecimiento despois de haber feito unha actuación ali da empresa concesionaria. Aí, en fin, vamos a estudiar con calma, non quero arriesgar tampouco opinións tal, vamos a estudiarlo con calma e vamos a determinar se é certo que é unha fuga de abastecimento e exigiremos as responsabilidades que procedan, por supuesto. Se hai 2 meses que son conocedores del e non lle poñen remedio, eu digo que na alcaldía non tiña conocimiento dese. Nadie me trasladou, nin usuarios, nin vecinos, nin a propia empresa, ninguna indicación en relación con ese tema. O lógico sería, se tuviéramos que solucionarlo, vamos, cascacez co problema que estamos tendo ca auga. Só fastidiaría que, sendo conocedores disso, non lle poñéramos remedio. Por eso digo que me sorprende moitísimo eso. Estudiarémolo e informaremos detenidamente dese tema. Fai máis ou menos un mes quitou un comunicado ao Concello
alertando ou poñendo en coñecemento que se produciran uns actos vandálicos na piscina, falaba de pintadas, falaba de baleirado da piscina ou algún tipo de actuación que fixo perder auga da piscina, falaba, non sei, de miles de litros, e anunciaban pois a presentación da correspondente denuncia. Entonces, bueno, dentro dos términos pois, que estas cuestións requiren de prudencia en canto aos datos que se faciliten, quería saber que nos pode trasladar acerca de onde puxeron a denuncia, como vai ese trámite, máis ou menos que gastos, custes valoraron e demandan nesa denuncia, como está ese asunto? Esa denuncia formulou o presuposto ao día seguinte de ter conocimiento dos actos na Guardia Civil, aquí no cuartel de Douro, está presentada a denuncia, consta aquí na documentación do Concello, e o resto xa depende das pesquisas da Guardia Civil. Aí fotografiaron as pintadas, eso todo consta no atestado da Guardia Civil, e, lóxicamente, a min, polo que me comentan, no momento non teña ninguna pista clara de que pasou aí, o sea, de quen pudo ser o autor. O feito foi o seguinte: baixaron a sala de máquinas e activaron o motor de vaciado. Cando estábamos con media piscina, máis ou menos, chea, estábamos lá enchendo, e con cisternas de agua, por certo, comprada, e alguén baixou a sala de máquinas, por certo, cas tapas moi deterioradas, que se repuñeron, e activou o botón de vaciado, e menos mal que non había máis agua, senón houbera vaciado completa. E detectou o seguinte camionero que viña ca seguinte cisterna de agua sobre a 1:30 da madrugada. E a partir de aí echamos o tema e, bueno, esperemos a ver se evolucionan as pesquisas da Guardia Civil en algo, ojalá. O importe son, calculamos, máis ou menos 150 metros cúbicos de agua vaciados, e unha lección que aprendemos para o futuro: vamos a instalar cámaras para garantizar que estas cousas non pasen. Nos períodos de cierre da piscina activarán esas cámaras e é unha medida segura. Aprendamos, benvida sea este tema para aprender. O contido, supoño que vostede conoce o contido das pintadas, pero era curioso. O contido das pintadas, 2 pintadas en cada porta, era tedes que mellorar a seguridade. Para que se vexa a intencionalidade do tema, digo, vamos, porque podía decir, oye, pero hai unha intencionalidade clarísima. Si, por encima ainda nos desafían. Vaciámonos a piscina e poñemos un letrerito de tedes que mellorar a seguridade. Aparte outras pintadas, as cenas que fixeron por ali, pero bueno, pero esas dúas están claritas, están fotografiadas, están metidas no atestado, e iso é exactamente o que é. Vale, bueno, isto respecto ao parque empresarial, ao polígono, bueno, o Concello é titular pois dos bens dos cales é titular en base ao proxecto de reparcelamento aprobado no seu día, nos cales é titular pois do vial que dá acceso, entre outros, pois, desde a estrada da Diputación hasta o polígono propiamente. Tamén ese vial inclúe as marxes, tal como consta no parcelario. Resulta que a ese viario, a recollida de aguas dese viario, pois escorren os enxurrados do que foi a antigua balsa de lodos da antiga explotación mineira. Bueno, lixiviados típicos de mina, e que discorren polo viario público. Con esta situación, a empresa Cobre San Rafael executou unhas obras de canalización para tratar de recoller eses residuos, eses lixiviados contaminantes que van parar ao río, e, según consta no parcelario, esas obras executáronse en terreo do Concello. O Concello autorizou esas obras, en todo caso, aínda que as autorizase, o enxurrado ese que se recolle está en terreo público, igualmente.
non, agora mesmo, co caudal que hai, non se traslada pois a zona de viario usada, pero a canalización e esas augas contaminadas si están en terreo público. Ben, vamos a ver, esas filtracións foron obxecto dunha denuncia de Augas de Galiza, os técnicos que eran aí, e achegáronse ás explotacións gallegas, e en explotacións gallegas dixeron que a propiedade non era deles, e viñeron ao Concello porque dixeron que a propiedade era do Concello, cousa rotundamente falsa. A propiedade dos terrenos onde salen as filtracións é de explotacións gallegas. Outra cousa distinta é que colindantes coa propiedade municipal salgan á propiedade municipal. Pero está clarísimo que cal é o orixe desas filtracións, está clarísimo, e quen é o responsable delas. Está claro. E, entonces, nós nas alegacións que mandamos a Augas de Galicia, de que non somos titulares dese terreno. Esa denuncia teñen que remitirla ao propietario, por un lado. Eles intentaron, por a súa cuenta, facer esa corrección que fixeron aí para volver a meter dentro, ou intentar meter dentro esas filtracións, e entendo que a nosa competencia alcanza aí, si efectivamente tocan algo na beira-rúa, canalizar un pelín aí na beira-rúa, pero, bueno, que a idea de volver esa dentro, eu entendo que esas obras son provisionales, que terán que dentro, no seu terreno, recollelas, facer a zanja que corresponda, a zanja oportuna, buscar o orixe e leválas onde as levan, aquela foso, aquel pozo de bombeo que teñen ali máis adiante. E iso son as noticias que teño. Todavía non temos a resolución definitiva da denuncia de Augas de Galicia, pero teño clarísimo que o Ayuntamento de Toro non é responsable deso, máis ben é o que sufre as consecuencias desa filtración. E xa que unha denuncia, xa que interveneu Augas, pois tendrán que os titulares remediar ese tema. A ver, si concretamos. Estamos de acordo en que a orixe desa contaminación non é de terreos municipais, senón que é de terreos do propietario da mina. Ahora ben, a donde recaen esas escorrentías contaminadas e contaminantes é a terreo municipal, co cal, efectivamente, o Concello é un prexudicado. Esas actuacións que se fixeron para recoller esas augas e canalizalas executáronse, segundo os datos que me constan, en terreo de titularidade municipal. Non se executaron en terreo da mina para impedir que chegasen ao terreo público. Fixéronse en terreo público. Entón, de acordo. Pero entendo, acabo de decir, que considero unha actuación provisional. Entendo que a raíz da denuncia tramitada, determinado quen é o causante, quen é o titular, quen é os terrenos, que tendrán que solucionarlo dentro do seu terreno. Nós tenemos que, en todo caso, actuar para que solucione dentro do seu terreno. Nós tamén tenemos que participar. Eu estou esperando que se resolva a denuncia de Augas. Pero, se non seremos nós os que temos que actuar, por suposto que hai que sacarla da acera municipal, da beira-rúa que é hasta onde alcanza o noso terreno. Límite da beira-rúa. E en eso estamos todos de acordo, creo que non ten maior o tema. Augas, que foi a que instou a denuncia, tendrá que obrigar aos propietarios a recollerla no seu terreno e sin máis. Eu espero que nós non teñamos que facer nada, pero que sea Augas a que lles obrigue xa a recollerla no seu terreno. Un rogo. Rogarílle que consultase o plano parcelario, porque está restringindo o terreo público á beira-rúa, e pediría que consultase o parcelario, porque ao mellor non está no certo. En todo caso, o que si me dá a entender é que o Concello era coñecedor de que estaban recibindo unhas augas contaminadas e o Concello non fixo nada, nin antes nin de momento está facendo. Podo aclarar? Sí, pode ser. Entón, a pregunta é a pregunta é se a pretensión do Concello vai ser que esas augas se recollan e se traten no terreo privado, que é de onde procede, onde se orixa a contaminación. A pretensión é da Augas de Galicia, que é que ten a competencia nese tema, e terá que dicirlle ao causante, ao dueño dos terrenos, a solución que ten que aportar. Nós poderemos instar que a Augas aporte canto ele, nós somos perjudicados nese caso.
Bien, pero estamos esperando cal é a resolución de Aguas de Galicia. Nós fomos conocedores deso precisamente por dous técnicos de Aguas de Galicia que vieron aquí ás oficinas municipales a decirnos que lle habían dito en Potocias que nós éramos os dueños do terreno ese. E está clarísimo que non somos os dueños do terreno. Independentemente que haxa un pequeno marxe que non sei se vai, miraremos o parcelario, determinaremos hasta onde chega a titularidade do terreno municipal. Pero está claro que o origen é dos terrenos da... Unha aclaración. Di. Sí. Respecto ao que acaba de decir, a ver, eu creo que todos entendemos evidentemente que este señor non busca formular preguntas, non? O que intenta é deixar caer unha trampa para ver se saca unha frase que poidan manipular, entonces, e máis acaba de decir unha palabra ahora, entonces que o Concello como que non fixo nada. Efectivamente, o Concello non fixo nada cando vostede gobernaba, o Concello sí que fixo. Este é o problema menor de todos os que hai, é dicir, é o menor, ese vertido que hai, con todos os que hai, é o menor, e digo yo con coñecemento de causa, porque como dixo que o Concello non fixo nada, o Concello só contratou un informe pericial que se fará público nos próximos días, que ainda acabo de recibir, e xa lle adianto que vostede non o fixo, vostede podía divagar se había moita contaminación, pouca, pero bueno, non vamos molestar, tampouco vamos buscar provas, non, pois agora este Concello ten un informe pericial que ese rego dai é un dos principales prexudicados de todo o Touro, que ten metales pesados e que están en unhas condicións pésimas. O Concello non fixo nada, o Concello sí que fixo. É dicir, ese vertido non é a responsabilidade do Concello e tome con calma, aínda que ainda non se trasladou o expediente, cando se traslada o expediente tamén se lle mandará a Tisgal, que é un tema que falamos eu e o alcalde pois xa fai meses, cando pasou isto, que non pasou esta semana, para defender os intereses do Concello. E neste caso o Concello é prexudicado. Pero bueno, xa lle digo, neste caso é un problema menor, que é prexudicado a nivel amplo. Sí, o Concello non fixo nada cando gobernaba usted. Mais preguntas? Sí, mire, respecto da RPT, o posto de encargado de obras e servicios, que como xa se dixo, consta que se vai a prover mediante promoción interna, vostede, eu creo que dixo literal, cando expuxo o asunto, que para este posto temos a persoa adecuada. Sí. Entonces, teño unha persoa adecuada para este posto e este pleno aprobou o posto. Este pleno aproba a relación de postos de traballo. No seu momento farás a asignación desas funcións se consideramos que a persona, dentro do personal do Concello, como está establecido nos convenios, etc., reúne os requisitos e as capacidades para promocionar ese posto. A promoción interna é un dereito que está recoñecido aos traballadores deste Concello no convenio. Entonces, non me discuta usted ese tema, porque o que non tería sentido é que nós propuñéramos a cobertura con unha promoción interna se non tuveramos en toda a plantilla unha persona que reunía os requisitos. Xa me dirá usted que sentido tendría unha promoción interna sobre traballadores que non reúnen os requisitos. Probablemente, iba a decir, haxa máis de un. Eu dixen un porque é o caso que conozco, é a persona que nos está facendo en parte as funcións de encargado de obras, e non vexo ningún problema en ese tema, decir o que é o que hai. E esa persona é un traballador municipal con todos os dereitos, a promoción interna está establecida, é un dereito que teñen os traballadores deste Concello, e onde está o problema? Eu non vexo ningún problema. Mais preguntas? Non. Bien. Gracias. Queria te preguntar polo alcantarillado da Lei da Quintana, que a solución que era que se perdera, que se iba a facer, resulta que está como estaba. Bueno, as noticias máis frescas que a HM. Es que iba a facelo, non teño. Perdón, non era así coloquialmente, decía yo no tema. Vamos a ver, o alcantarillado da Quinta. Como era sabedor do tema, perdeuse a subvención, habíase contratado unha empresa, perdeu a subvención porque non foron capaces de conseguir o equipamiento no plazo de xustificación da subvención. Entonces decidimos paralizar a obra, de outra maneira había que financiarla con fondos propios, e o que fixemos despois, incluímola na convocatoria deste ano, que, por certo, na convocatoria do ano pasado tiñamos asignado 10.000 euros para esa fosa e os restos, 4.000 restantes, ou casi 5, tiña que poñerlos o Concello. Por certo que
na subvención deste ano, financianos o 100% da fosa para ali para tal. Entonces, este día vamos a manter o contrato ca empresa que tiña o anterior contrato, e este día estuvemos de visita ali precisamente replanteando o tema e vendo os terrenos para comenzar a obra, que espero que en cuestión de días, vamos, que empece. Por certo, aproveito, como fomos ali a replantear a obra e vimos o que consta na memoria, a ver, cando se proyectan as obras tamén hai que estudiar un pouquiño o que se fai, Vostede, como concelleiro de obras, a ver, non vou recordar aquí o da pista de pádel porque foi delirante, pero é que aí, nesta da Belenda, que sentido ten plantear colocar unha fosa séptica con 12 metros de tubo e meterlo dentro do portal ao último veciño? Explíqueme vostede. Na Belenda non. Na Belenda, perdón, na quinta. Méteselle, si se fai o que está na memoria, méteselle o vertido da fosa diante do portal da última casa. Por suposto que nós faremos a extensión da tubería necesaria. Donde vai non vai casa ningún, Jesús. Vai a casa de arriba. Hai un acceso, sabes que hai o acceso que hai a finca. Bien, por a extensión chega xusto a entrada dese acceso. A ver, non se pode planificar unha cosa desas que nos obliga ahora a nós a meter mínimo 30 metros máis de canalización pola cuneta. Porque non ten sentido deixar vertido diante das propias casas. Pero, bueno, ao sentido da pregunta era se se vai a facer, vais a facer de inmediato. Más preguntas. Queria te facer un rojo. Ali na pista de Cari, na Muña, no polideportivo da Muña, non sabes, que se quitou o pino, todo aquilo está tal como estaba. O sea, quitou o pino, pero quedou ali toda... Ali van os rapaces, agora non ten... Non vale para... Os alambres están tirados para baixo. Hai que repoñer as alambradas, totalmente de acordo. Aquelo... É unha cuestión de programación de traballos e farémoslo. Ya, non hai nada. Dentro do nivel do personal, ese é un dos traballos que vamos a cometer, desde logo, tan pronto como... Agora no verano, ali sempre xuntas moitos entendentes. Totalmente. Ti sabes o que pasa por ali. Conocémolo e estamos facendo, temos a capacidade de facer cousas que temos, pero ese é unha das cousas que está previsto facer. Bien, máis? Bueno, pues nada, finalizamos a sesión entonces, boa noite e vamos allá.